Chegámonos agora ata o Parque de Arte Rupestre de Campo Lameiro, que alberga unha das maiores concentracións de petroglifos de Europa. A Xunta anuncia un investimento de 240.000 euros en melloras no recinto, con moitas actividades este verán para que as familias se cheguen á arqueoloxía dun xeito divertido. Cogemos el colorante, ¿vale? Y lo que vamos a hacer es echar 2 gotitas. Julia e Leonor viaxaron dende Valencia cos seus pais. Esta mañá participaban neste obradoiro para facer xoias con resina. Montamos o noso propio colar e poden leválo para casa e así aprenden un pouco sobre ese tipo de obxetos que se podían atopar nos enterramentos. E así de un pouco máis de prestixio e demais. É unha das actividades que se organizan este verán para poñer en valor o Parque de Campo Lameiro, que acolle máis dun 100 de petróglifos, arte rupestre na paisaxe para disfrutar por libre ou en visitas guiadas diurnas e nocturnas con nova iluminación. Podemos facer unha analoxía coa Catedral de Santiago, non? San Martín Pinario, que son os fitos máis destacados da cidade histórica de Compostela. Pois aquí temos un paisaxe milenario da Edade do Bronce que se organiza igual. Hai dos petróglifos principais e o resto, pequeniños, que o rodean. O parque aspira a conseguir os 18.000 visitantes do ano pasado, un espazo de 22 hectáreas considerado un auténtico santuario de arte rupestre. Me encanta eso, sí, pues me gusta la historia. Es interesante porque apenas se ven los petroglifos, pero bueno, con la explicación de la chica, la verdad que es otra manera. A Xunta investirá 240.000 euros nun estudo sobre o mantemento dos petróglifos en varias actuacións pendentes no parque. O edificio, a infraestructura, o contenedor, por decirlo de alguna maneira, e por outro lado tamén todos os anos estamos facendo investimentos para amañar o poboado, que como sabedes é un poboado que ten todos son elementos que se deterioran rapidamente. Sensibilizar a toda a xente que é importantísimo que cuidemos un patrimonio, un legado de miles de anos que nos trouxeron o que hoxe somos. Un lugar para viaxar no tempo, descubrir trazos da vida cotiá e as crenzas dos homes e mulleres que vivían aquí hai máis de 4.000 anos.